Pois Arteixo era 4 casas, aquí na Baiuca, aquí onde estades vos agora, ou onde estamos todos filmando, era o centro de Arteixo, porque agora, claro, agora Arteixo é enorme, pero daquela aquí era onde viñan os señoritos de vacacións no verano, aquí a Baiuca. Viñan pasar os veranos a Maceió ao balneario. Tiña uns que tiñan barcos, non me acordo agora o nombre deles, viñan todos os veranos a pasar o verano aquí a Baiuca. E Arteixo, aunque era pequeno, tiña moito éxito, porque tiña o balneario. No balneario viñan a pasar as vacacións todo o verano, 3 meses de verano, estaba cheo de xente importante, viñan médicos, me acordo eu que viña un ben conocido, que agora mesmo non me acordo do nome. Había baile na pista do balneario, había plaza, entonces aos sábados ou aos domingos poñíanse as mulleres todo ao rededor da pista e traían patatas, pexegos, fabas, o que había para vender, para quitar unhas pesetas para arreglar a vida, porque daquela non había moito máis que facer, non? Porque o traballo tampouco non era moito que digamos, moi bo. Sí, é que abría o baile o Día das Flores, e o dueño era Troche, un tal Troche, que unha filla ainda vive, me parece, se non morriu fai pouco. Había baile aí todos os domingos, e pola festa, que aquí a festa patronal é por Santiago Apóstol, pois primeiro había baile ali, pola tarde, e despois subía o baile para aquí, para a Baiuca, aquí chamase Baiuca, e subía o baile para a Baiuca, e había baile 4 días, máis ou menos, 3 ou 4 días pola festa. Estaba isto, abarrotada a carretera toda de xente, pero de Carballo, da Coruña, me acordo eu, incluso viñan ao salón, sin ser festa, da Coruña xente, de Mesoiro, de por aí, de Meicén, de Pastoriza, viñan ao baile Arteixo. Arteixo sempre foi dentro do que era pequeniño, era moi conocido, e toda a xente que viña, sempre, os guardias, o veterinario, e todo eso, era raro que non se quedaran a vivir. Si, e había un campo de fútbol, que incluso Arsenio xogou aí no campo de fútbol, nos primeiros, cando ele ainda non era... Era aquí xunto ao balneario, o campo de fútbol, e había partidos moi bons aí. Por aqueles anos, a xente tiña moito humor, aunque non se pasaba moi ben do resto, tiña bastante humor. E que facían? Pois, nos carros das vacas, adornábanos con flores de nabo, non sei se ti sabes o que son os nabos, as navizas, de onde veñen as navizas, non? Adornábanos e viña a xente das aldeas todas vestidas choqueiro, máis ben era choqueirada. E tamén había comparsas moi boas, de Meicende viñan unhas comparsas, unha comparsa moi boa de Meicende sempre, e viñan tamén, non sei se era da parte da Coruña, non sei de que sitio era, que agora non me acordo, pero unhas comparsas de moita xente, non 4 ou 5 nin 10, enormes, e traían coplas, e criticaban as cousas que estaban pasando, máis ou menos como son en Canarias as chirigotas. Pois había esas comparsas tamén, daqueles tempos eran unhas boas comparsas. Incluso me acordo ver a Alfonso Molina, o alcalde, que veu ao salón, que había un salón que chamaban o Salón do Beigueiro, aí onde está o Gallo de Oro, dos pais do Gallo de Oro, era o salón, e chamábase o Salón do Beigueiro. E veu o Alfonso Molina, e me acordo que traía un antifaz, me parece. E eu vino, vino en persona que viñeron aí ao baile. Pero debían de vir de outro sitio porque bailaron ali algo, pero todo o mundo, ai, Alfonso Molina, Alfonso Molina. E veu aquí ao baile do Beigueiro. Veu Xan das Bolas, sendeu nena. Sabes quen é Xan das Bolas? Pois traballa en películas. Traballou moitas películas e case nas películas antiguas salen moitas películas.
Pois eu acordo-me, eu estaba no brazo da mamá, no colo. Mira que nena devia ser eu, que devia ser moi pequena. Me acordo que non había electricidade e tiñan un altavoz da man, non sabes? E me acordo deso. Eu tiña que ser moi pequena, pero acórdome. Era un salón, sí, de baile, era para o baile, mas tiña panadería, o señor, bueno, a tienda. Estaba abarrotado o salón sempre, sempre. Bueno, uns bailes moi distintos. Bailábamos as mozas cas mozas, non? E viñanos a quitar a bailar. E nós, se tiñamos donde escoller, pois negábamos o baile, e íbamos cos que máis nos gustaban, e se non íbamos con quen lle cadraba, non? Pero facíamos eso, pero non era como agora, ti se che gusta un rapaz, falaslle ti, non, eso era, eso de besarse xa nada, eso era tabú. Eso... xa non había libertad tampouco. E viñan os mozos, por exemplo, os que eran noivos, pois viñan 2 veces á semana á casa. E petaban na porta, xa era así unha forma de petar na porta de mozos. Tiñan así unha forma de petar. E viñan a visitar a moza, pero estaban na porta. Pero eso de tocar, hombre, había de todo, non? Que tampouco vou dicir que non había quen... Sí, non. Había fillos de solteira, había todo, pero era moi distinto, moi distinto. Non vías na calle unha rapaza besando. Ainda non se daba a man ao rapaz, á vista da xente. Naqueles tempos, estou falando sendo un moza ainda. Enteraban os pais de que vían algunha cousa así un pouco rara, castigada xa de non ir ao baile, ou non había eso de que vou salir. Salías cada 8 días se te deixaban, ou ibas a unha romería se te deixaban, porque, por exemplo, a mellor preguntabanche, e logo vai amigas que tiñas, non? E logo as túas amigas van, pois aquela amiga non vai, e logo porque non vai? Pois a ti non se perde nada, a ti tampouco non vas. Estas cousas que había... Pois se vamos ao baile andando, se vamos no bus, era para ir ou vir, porque non nos daban cartos para ir e vir, normalmente. Entón, nós, como queríamos chegar pronto ao baile, a ir para lá e vamos no bus, facíamos ao contrario. Despois viñamos do baile, cansadas, pero pasaba moi ben, porque viñamos en grupo, falando, cantábamos, bueno, todo, pasábamoslo ben. Eu creo que era unha juventud, non digo, non estou contra a agora tampouco, porque agora hai de todo, pero era unha juventud, levábamos moi ben, andábamos en pandilla, a mí gustábame aquela juventud. Eu nacín en Pastoriza, e despois vivín sempre en Pastoriza, pero meus abuelos estaban en Oseiro, entonces iba moita xente polas romerías, e incluso se quedaban ali os de por aquí a cantar toda a noite, sin ir á cama, as regueifas que lle chamaban, sabes? E reñían uns cos outros cantando, non sabes? Esas regeifadas que hai, non sabes? Que se poñían así a man. Soliño da miña vida, prenda do meu paladar. Eu ben sei a tir mañán, eu ben sei que vou xantar. Non sabes? Así cousas que dicían así. Eu pasaba moi ben con eles. Porque entre eles reñían e máis cantaban. Non sabes? E despois viñemos para Oseiro. Para poñer ese restaurante. En ese restaurante, pois foi ao pouco de vir Zara. Foi cando o abriron, non? Ao pouco de vir Zara. Ali tuvemos todos as de Zara, o Ortega todos os domingos, a desayunar comigo. Me emociono. Sí, recuerdos bonitos, non? Sí. Me emociono porque era moi bon cliente.
sempre me dou os consellos, porque me morreu o meu marido, entonces el viña ali, e, moi ben. E nada máis, eu, o Seiro non teño máis que... De Ortega, sí. O de Ortega, sí, claro, porque viñan ali todos a comer, nos lle facíamos a comida moitas veces para a despedida de ano, para a Nochebuena, e claro, a veces dicían por ali, ese home anda sempre escondido que non se lle ve a cara, pois se queredes velo, vide ali pola mañán. E viñan, un domingo viñeron pola mañán, viñeron uns pola mañán, ele estaba tomando café, estaba o marido desta que marchou que non falou, de María, estaba ali, e dixo, entraron, e ele estaba lendo o periódico, claro, dixo, ese é o camionero deste camión? Por ele non sabes. Ele nada, ele era sencillísimo, e quedou mirou así por arriba, non é este, non é o camionero. Ele, ti non sabes quen é este é Ortega. Moi ben, nada máis. En Pastoriza xa era moi nombrada Casa Lola, dicía, íamos comer á Casa Lola. Matábamos un terneiro todos os anos, que antes non había esas neveras que hai agora, nin nada. E nós xa matábamos para vendelo ali, os días de San Miguel, xa matábamos un terneiro para a festa, para vir os que viñen a comer ali. Si iban comer os callos, o estofado que facía miña nai, que era, xa che digo, miña nai era moi conocida porque ali había unha batería, en Monticaño, hubo un cuartel. Había unha batería que se chamaba Batería de Monticaño, non? Entonces paraban ali todos os militares, e paraban ali os jefes. Entonces hubo un momento que miña nai mandaba tanto na batería, casi como, isto vai salir, non? Entonces, os militares, lo que che estou dicindo, nin meus sobrinhos mo creían. Me quería dicir, que lle lo contaba, dicir, pero como pode ser? Sí. Dicía, mira, hubo momentos que lle pedían permiso a miña nai en vez de pedírllelo aos jefes. Entonces, miña nai estaba o capitán, como se chamaba? Que é moi, agora non me recordo. Sí, o capitán. Sí. Do teniente sí que me acordo que era Valpuente. Dicíanlle, vamos a dicir á señora Lola que nos pide, señora Lola, temos unha festa domingo. Tedes unha festa domingo, a ver como vos portades. Quiroga da Barca era o capitán. Quiroga da Barca se chamaba. Sí, Antonio Quiroga da Barca. E dicían, temos unha festa, pois tedes unha festa, a ver como facemos. Mire, este ten unha festa, ten que ir, a ver se lle dá permiso para ir á festa. Pois dígalle que se quede. Lle pedían permiso a ela, isto é de verdade. E os militares antes se chamaban prenotas. Iban á casa, non sabes, iban á batería, se presentaban pola mañán e a mediodía iban a salían para pasear, non? Para a casa. E outro día volvían. Entonces, o máis deles xa deixaban a roupa na nosa casa, xa entraban como se fora deles. Deixaban ali a roupa de militar, marchaban de paisano, outro día viñan, poñíanse ali de militar e iban para a batería. O da batería, o de miña nai xa che dixo, é unha cousa que non se cree. No, papá era canteiro. Canteiro? Porque a familia nosa veu de Pontevedra por parte do papá. Entonces eran canteiros todos, os hermanos e meu abuelo tamén, meu avó era canteiro. El traballando no túnel de Casa Blanca na Coruña, ali que é cerca da residencia, e estuvo traballando ali. E papá iba a traballar e nós tiñamos unha vaca, e mamá, máis miña irmán, que eu era máis pequena, pois con aquela vaca traballábamos unhas leiriñas que tiñamos para ir pasar, ou sea, tirando. Ademais, facíanse as casas que cemento. Papá, ainda hai algunha casa en pé da que fixo papá. Era todo con barro e pedra. Non sabes, colocábanse as pedras e o barro e facíanse as casas así. Non, ele traballaba na Coruña. Ah, na Coruña. Sí, facendo... Dicíame el que a mí me gustaba moito que me falara, non sabe, cando era... E dicía que na Plaza Pontevedra, que non había casas, casi ninguna, ali os canteiros picaban a pedra, pero moitos canteiros. E dicía el,
e facíamos música, porque uns picaban dunha maneira, outros picaban da outra, claro, e dicíame sempre que ali que era un sitio onde picaban todos eles a pedra. Fun á escola o normal, que estive daquela, me parece que hasta aos 11 anos, o fun, 11 ou 12. Así que sabía as 4 reglas, sumar, restar, multiplicar e dividir. E outros non iban nada, O pouco que fun aproveitei-no bastante, pero fun á escola, sí, papá a todos nos mandou á escola, porque había xente que ao mellor te mandaba cas vacas ou así e non iban á escola. Pero eu sí que fun á escola. A escola era dura, para algunhas. A que escola foi? Foi alguna Esta casiña que hai aí ao lado de... Hai un chalé aquí ao lado, vístelo, non? Ao lado do medio ambiente, esa casa que hai, aí fun eu á escola. Esa era a escola das nenas. E despois, 2 ou 3 casas máis adiante, era a dos nenos, porque non estábamos mezclados, estábamos... Pero, como non lle entraras ben á profesora, puñen chareas debaixo e ti de rodillas encima. Ou a regla, mandaban-che puñer a man, eu tuve unha suerte, non me tocou. Pero, estando eu na escola, tocoulle a varias. Había estes rapaces que ao mellor non lles entraba ben a escola, polo que fora, non? Ao mellor eras moi listo nunha cousa e noutra non... Era bastante dura a profesora. Sí. E castigar bastante. E sabes o que tiñamos? Por exemplo, un día a semana de labores. Ti salías da escola e, por exemplo, eras nena, pero podías poñer un botón ou sabías empezar a bordar a man, algo, porque hoxe, as rapazas de hoxe, eso non teñen... Non saben nin ervarar a agulla, me parece a min. Non se dá iso nos colegios. E antes dábase un día, unha tarde a semana, creo que era.